Ola, buongiorno. Imos tocar hoxe unha peza moi chulo, chamase de Clancy Lover, unha peza tradicional escocesa. É unha peza de gaita que está moi versionada por, non solamente por grupos escoceses, Milladoiro tocaba en directo, grupos asturianos, grupos irlandeses, co cal imos ter moitísimas variacións desta peza, e a veces con 3 partes, a veces con 5 partes, a veces con 6, con 7, pero realmente eu aquí imos facer as 3 partes fundamentais porque moitas das outras partes son variacións. Lembrade que isto é unha peza de gaita, de pipe band sobre todo, e entón ides a topar moitísimas diferenciadas versións sobre esta mesma peza de Clancy Lover. Imos facer varios vídeos porque me vai a quedar unha cousa moi longa explicando a ornamentación realmente o que me interesa desta peza para que saquedes. Realmente está sobre todo nesta historia. Vale? Púa abaixo, púa arriba, perdón, e ahora tresillo. Vale? Entón, isto se dá moitísimo na música escocesa porque se repiten moitas notas a unha velocidade vertiginosa, non? Entón, é interesante non achegarse moito a este repertorio, pero sacar un par de pezas porque te vai axudar moito a que cando teñas que repetir nota, sabes, pois que teñas recursos de púa, sabes, e na que se xa de outras tradicións e tal, na música sefardí ou tamén na música do Mediterráneo se fai moito, o sea, moito alza púa moi rápido e tal. Pero bueno, para esta peza pois nos vai a servir moito este recurso. Vale, imos facer o vídeo por partes. Este vídeo está quería centrarme no alumnado de segundo de medio para sacar a peza con guitarra acústica, pero tamén os de básico pois podedes aprender a acompañala con outros vídeos que farei sobre a armonía desta peza de Clancy Lover e os que vos atrevedes a facer a melodía desta peza, pois benvidos tamén, vale? Imos por partes. Esta sería a primeira parte. Vale, esta sétima, neste final desta parte, ides a topala a veces maior. Música galega con gaitas tal o van a facer maior, na música asturiana tamén, algunhas versións irlandesas para fiddle ou para flauta, pois o fan maior, o sea, cambian esta sétima. Te va a sonar moito máis escocés e moito máis tradi ou purista tradi, se o faz así. Eu vou explicar así, vale? Pero que saibades que tamén existe este final. Vale. Entón, nos imos facer así menos, vale? Repetimos esta parte. Vale. Na segunda parte, pensade nas frases pares. Frase par. Frase par. Hasta aí, todas as frases impares foron iguais. E agora viría a conclusión final. Vale. Esta segunda parte é unha variación da primeira parte. Aquí imos mirar agora, porque solamente sustituye as primeiras frases por un arpexio. Todas as frases pares quedan iguais e ao final igual. O arpexio é o seguinte. Sabendo isto, xa temos toda a segunda parte, porque as frases pares repítesen e ao final é igual. Entón nos quedaría
Perdón. Terceira e última parte, unha parte moi divertida, porque fai unha, o sea, está sempre pivotando no re. Vale? Esta corda, re, corda 4, vale? E é isto. Cuidado. Perdón. Repito outra vez, que fui un lío. Sobre esta, variando esta parte, eu fago dobles cordas. Sería como facer acordas. Isto sería re mayor. Aquí sol. Volvemos a re mayor. Y ahora la 7. Otra vez. Sol, subimos sol dos veces para, dos trastes para la y volvemos. Final. Vale? Y xa tenemos toda a peza. O sea, o que queda bonito é variar. Toda a peza, vai haber gambas, porque agora tocando rápido xa cambia a cousa, The Clancy Lover, ala, a disfrutalo, carallo, 10 minutos de vídeo.